Pois aí está saindo desde atrás a Sociedade Deportiva Compostela. Catú que tocou de cabeza. Aí está no centro do campo a Tea de Araña Teles. Aí está Casti tamén. Temos o remate a Borja, meteu a cabeza fora. Sí, pero bueno, parece que Compostela pois espabilou un poquinho a presión esa que estaba. Sí, creo que ten que intentar, como neste momento ahora, cando recupera. Araujo, perna dereita, apertura moi longa, non vai chegar. Sí, consegue evitar que esta pelota se ponga na línea lateral de Teles. Ollo porque conecta por esa eficacia que teñen este equipo nestas xogadas. Este último cuarto de hora de partido. Ramón en longo para Teles. Ollo Compos, esa rosca, estaban agardando o remate dentro. O centro marchou por fora. Aí está xogando Teles. Jordan, o remate. Toda unha defensa. Continúa Teles. Aí a bancada que lle pide Vivi un último esforzo aos seus xogadores. Sí, pedindo ese último esforzo para intentar acadar cando menos a diana do empate. Ollo a Mensa. Mensa, gol, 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 gol. Segundo xogador de refresco que introduza Iñaki Alonso, como lle cambiou a facia no técnico vasco da SD Compostela co gol de Mensa. Os dous estos técnicos, este de Teles e o próximo de Mensa, espectaculares. Mira, vemos levándose as mans a Faciana esa acción. Eu creo que é o seu propio compañeiro, porque Mensa nin o toca. Sí, pero Marcos con Teles. Está de novo Teles. A pelota mordida, córner. O último en tocar foi o porteiro, pero brilla para boca esa pelota. Logo do desvío de Kumar. Está falando aí Crespo con Kumar. Acción de Teles. O caneo. Pégalle. Con esta xogada o Compostela facía o 2-1. Hai recoñeceles a pelota, o remate, toca un xogador do Lealtad e acaba a pelota entrando na portería. 2-1 pro Compostela, igual José Luis, que lle coñeces o último partido dentro do Celta B, tivo a sorte que lle faltou unha das genialidades da xornada. Carlos García Verdugo sacaba o tema de cal foi o mellor gol da xornada no fútbol galego. Este é candidato, o de Teles. Vai a Bombeirolo. Tivéchelo no Fabril, Tito? Non. Teles foi o ano seguinte. Perna dereita, Catú posibilitando a recuperación. Balón xa para a Sociedade Deportiva Compostela. Aí temos a Teles colado para a banda esquerda. Ollo, se pase para Araujo, pode marcar Araujo. Opción de Araujo. Apareceu o guardameta Carabato e temos a xogada repetida. A testa, evitando un posible remate. Tenta sacar Jimmy, se pode encontrar Teles el balón, fixo perfectamente. Aí Teles podendo a diagonal, ten no outro lado completamente só a perigo. Teles buscando tamén o disparo dende lonxe. A mí é un partido sin merecer, de casualidade. Pero que foi absolutamente increíble. Aí estamos a ver. Moreira, Teles. Ollo a esa acción, prolonga, non con Borja Navarro, pase era fantástico de Teles. Patada a seguir, o erro de Moisés, ollo a contra. Aí está Teles, a oportunidade de Procopio. Tanto que chegaba no minuto 12 que propiciaba a vantaxe para o equipo santarense, vantaxe que aumentaría a piques de chegar ao descanso partido. Jordan, o guardameta, neste caso Cantero, que pode facer algo máis. Viviu con máis tranquilidade a segunda metade, ainda máis depois dese disparo de Teles combinando esa boa xogada combinativa para o 3-0, minuto 10 do segundo tempo. Todas las jornadas necesita algo, no capaz de despegar, está aí en zona nos dá imaxes distintas, non? Segundo pasan as jornadas. No centro, aí o remate, ollo a man que mete Brais, abaixo, o remate era de Teles. O de onte de Fernando, pero bueno, un xogador que ten unhas boas formas. Absolutamente replegado atrás do Coruxo. Teles, o balón dentro da área. Está coñendo unha liña de regularidade a nivel de puntuación que o pode levar. Vai a ser importante. Na xogada do primeiro gol, unha xogada hermosa que parte do porteiro, parte de Ramón,
combinan ver a un buen puñado de chavales jóvenes de la cantera. Sin embargo, empataba el equipo de Fernando Vázquez con ese soberbio testarazo de Diego Seoane. Dentro desde la derecha y el estupendo remate de cabeza de Seoane para poner el 1-1. Y muy poco después, Luis Fernández de esa manera iba a poner en ventaja al equipo gallego, porque conseguía darle la vuelta al encuentro en muy poco tiempo, en un formidable arranque de la segunda mitad. Aí ve la asistencia. No minuto 25. Teles aproveita o rexeitamento deste saque de esquina para adiantar ao Fabril no marcador. O tanto dos coruñeses serviu de revulsivo ao Celta B, que pouco tardou en empatar.